Por que decidiste rematar estudando Enxeñería Bioquímica cando comezaches con Enxeñería de Camiños? Sempre no descorrer dos meus estudios estuvo o interés pola mecánica en fluidos. Foi o factor común. Eu empecé estudiando fluidos desde un punto de vista de enxeñería civil e despois pouco a pouco fume metendo a fluidos dentro do corpo humano. Eso foi sempre o nexo común. Segunda pregunta é: a que tipo de persoas aconsellarías a túa carreira? Pois casi calquera persona que este interesada na medicina e calquera persona que este interesada na enxeñería. A maneira que estas profesións están evolucionando, se ti vas a ser un médico tradicional, dentro de 20 anos vas a ter que ter uns coñecementos tecnológicos para estar ao día e obviamente se és un ingeniero tradicional é un área que che pode dar moitas salidas no futuro. Calquera variación que este polo medio é tamén unha solución moi boa. Por último, con que grado de dureza calificarías o teu traballo? Deixate tempo libre? Sí, isto é como calquera profesión, realmente. O sea, eu estou na universidade, que é unha das posibilidades de exercer a túa profesión se estás neste área. A universidade é unha zona realmente moi flexible. Eu, por exemplo, agora un día de traballo podo vir aquí ter unha conversación moi agradable con vos durante 2 horas, tes ese tipo de flexibilidade. Aos fines de semana hai veces que tes que traballar o fin de semana inteiro porque tes que traballar nun proxecto, pero hai veces que podes ao mellor tomarte unha semana de vacacións no medio de febreiro, se che dá a gana. Un pouco depende da túa actividade. Eu penso que a miña área non determina a dureza, no meu caso é a flexibilidade de ser profesor, o que fai as cousas cómodas. Eso sería o mesmo se foses profesor en biología ou humanidades ou matemáticas. Muchas gracias.